Este ano houve 41 orixinais que se presentaron ao premio, que é unha cantidade moi importante, e eu creo que, bueno, pues, como todos os anos, pues, houve un debate importante en torno ás obras presentadas, non? En xeral, bueno, pues, o xurado reflexionou en torno ás obras, creo que finalmente con bastante unanimidade, é dicir que houve unha conformación de criterios converxentes que deron este resultado co que estamos hoxe, que é a novela Cadeas de Xavier López López, non? Curiosamente había máis unanimidade na última reunión, que sempre é esa que é máis, digamos, que é máis de debate, máis de confrontación, que na primeira, o contrario do que sucede noutros anos, non? Quero dicir que resulta curioso ver como a xente, relendo ás veces, se replantexa os seus posicionamentos, ou se replantexa os seus criterios en función do que din os outros membros do xurado, non? E iso é algo que me chama a atención, é dicir, que a lectura dos diversos membros do xurado fai que enriquezan a lectura doutras persoas tamén. Bueno, eu creo que a evolución é clara, non? É dicir, a evolución, supoño que desde aquela primeira edición en que gañou o Crime en Compostela ata hoxe, que naquela primeira edición pois era un premio nacente, emerxente, ata hoxe, despois de 30 edicións, que é un premio pois que é realmente un referente para a cultura galega, non? E eu creo que iso é algo que se nota moito. Eu sí que podo decir que nos anos que levo como secretario de xurado, non sei exactamente cantos son, pero máis de 10, pois nestes anos que levo como secretario de xurado, a evolución é moi importante, é dicir, hai máis obras presentadas, cada ano hai máis obras presentadas, e ademais, sobre todo, hai un maior nivel de calidade, non? É dicir, o que dá conta de que a creatividade deste país cada vez é maior, é dicir, que ás veces valoramos tamén as circunstancias negativas que estamos a vivir, pero tamén é certo que a creatividade non desaparece, a creatividade non se afoga, aí temos tamén unha boa capacidade para sobrevivir, non? Para facerlle saber ao mundo que existimos e que existimos fabulando, como fai esta novela de Xavier López, que é unha novela tremendamente fabuladora, non? Que, con esa capacidade para contar historias inmensa, con esa capacidade para contar historias que ten unha forza, que nos transmite unha forza enorme, non? E eu creo que eso en parte está na raíz do xenio que os galegos levamos na capacidade de creación, de argallar cousas, non?